Pois, eu creo, teño unha impresión bastante contradictoria do que pasa co galego aquí, porque, por exemplo, aquí en Santiago intento falar sempre o galego e a xente normalmente responde. Pero tamén sei que hai galegos e non galegos que foron a vivir aquí que nunca falan galego e viven así tranquilamente, pero, por exemplo, cando saes de Santiago e vas a Coruña, ali xa é moito menos. Cando me dirixía a xente en galego nunha tenda ou para preguntar o camiño, xa me falaban en castelán. Entón, creo que por unha parte a universidade, estes cursos fan moito para o galego, pero todavía segue esta situación que non sei se hai que esperar ou ao contrario, é como un círculo vicioso que sinto que hai moito esforzo e gustame moito, pero ao mesmo tempo non pode funcionar ao 100%.